para nós temos valorado que é un acordo que afecta moi negativo para o sector, porque o que permitiría é que entraran cantidades moi elevadas de produtos agrarios na Unión Europea e, por lo tanto, pues, tamén no territorio galego. A agricultura e ganadería galega non son agriculturas que estén orientadas cara a exportación, entón, por esa banda, non sería en ningún momento un acordo que lle beneficiaria si por estar pensado nas exportacións, pero sí que lle perxudicaría por a entrada. Por exemplo, por darche unhas cifras, pois se prevé a entrada de 99.000 toneladas anuais de vacún de carne. Entón, como consecuencia directa coa entrada de todos esos canais de ganado vacún, bovino, pois o que farían sería que inmediatamente os prezos que percibimos nós como produtores e produtoras que baixaran. Europa e Mercosur, goberno, escolta, o campo está